Son as imaxes do Congreso Local do Partido Popular que oficiosamente dá o pistoletazo de salida á carreira electoral para as municipais. Saúdos e boas noites, sexan benvidos e benvidas á información en Estrada Televisión. No que a resaca política do fin de semana segue no candeleiro, sobre todo polo baño de multitudes que se dou José López Campos. Agora lles contamos os detalles, pero antes tempo para chegarnos á actualidade nos nosos titulares. Parabéns a Edicións Prevenza, dun modo moi especial a Xosé Luna, por a organización deste acto, que non é un acto máis, non é unha homenaxe máis das moitas que se están facendo, e seguramente que se farán a figura de Anisia Miranda. É un acto que creo que está especialmente ben escollido, porque, según incluso pon no programa, é un recital músico-poético. Eu presumo de haber conocido moi con las 4 unidades de medida estándar, muy probablemente los test los utilizamos con frecuencia en la atención primaria, el test de AUR no llegaría a 8 puntos, y es algo que tuviera utilizando pues estos parámetros pues ya. Si en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. Chega a Rapa das Vestas de Sabucedo. Dendo 1 ao 5 de xullo tes unha cita en Sabucedo. Rapa das Vestas de Sabucedo. A loita tradicional do home e o cabalo, xuntos en Sabucedo. Rapa das Vestas de Sabucedo. Do 1 ao 5 de xullo en Sabucedo, o cabalo é protagonista. Ven a Sabucedo, nunca o esquecerás. Centos de persoas arrouparon a José López Campos como número 1 do Partido Popular na Estrada. O Congreso tivo lugar este sábado, este é o momento da votación. Ao acto asistía tamén o presidente do partido e da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, que chegaba no medio da intervención de López Campos e era recibido deste xeito.
José López Campos tamén se dirixía aos asistentes nun acto que en clave política é o primeiro paso para o obxectivo dos populares, recuperar a alcaldía da Estrada. Formarán o equipo e o proxecto que o partido se enfrenta a un objetivo ambicioso, o que fai 3 anos seguramente non seríamos capaces de pensar, pero no que hoxe é unha auténtica realidade. Recuperar a alcaldía da Estrada e volver ao goberno do Partido Popular. Desde logo, é escoitar o presidente. Eu remato a miña intervención pedíndonos, antes de que a mesa someta a votación a candidatura, o apoio a este proxecto e un apoio que sea decidido non só no día de hoxe, sino prolongar o tempo, pois sabedes que quedan 344 días para as próximas eleccións municipais e aí o Partido Popular dará a cara, dará o todo peito e seremos que recuperar a alcaldía da Estrada. Moitas gracias. Logo, o propio Feijóo caldeaba o ambiente na súa intervención. Queridas amigas y queridos amigos, hoxe se acaba de marcar un récord de Estrada que é o presidente máis alto da historia da Estrada e da historia do Partido Popular. Non só da Estrada, senón de Pontevedra e de Galicia. Máis alto, máis alto. Gracias por la invitación, gracias por el recibimiento, muchísimas gracias. Muchas gracias por volver a estar todos, por volver a estar todos os que queremos este partido, todos os que traballan neste partido pola Estrada, todos os que foron, os que son e os que serán na Estrada. Queridos amigos, hoxe o Partido Popular nos une e a Estrada nos convoca. Hoxe, máis necesitados que nunca, con máis necesidade que outras veces. Precisamos de acercar a nosa política. Precisamos facer unha política con nosotras. E precisamos nin facer a nada, nin decir unha cosa, facer a nada. É necesario ter un partido coherente que diga o mesmo en calquera dos concellos de Pontevedra, en calquera das cidades de Galicia ou en calquera das cidades de Estado. É necesario ter un partido responsable que antes de decir o que vai a facer, o pense ben. Que antes de facer o que dixo que iba a facer, saiba que se pode facer. E antes de decir cousas que despois non vamos a facer, pense dúas veces esas cousas. Por eso, queridos amigos, o contrario da coherencia e o contrario da irresponsabilidade non ten cabida neste momento da política, nin na Estrada, nin en Galicia, nin en España. Non se pode decir unha cousa e facer o contrario. Non se pode facer o contrario do que se dixo durante tanto tempo e non se pode en ningún caso actuar sin medidas consecuentes do que vamos a facer. Amigo, a política non é decir unha cousa con independencia do que logo se faga. A política non é levar nos programas electorais justamente o contrario. Vamos pensar si teníamos cargos para pagar a un 50% máis de altos cargos do que hoxe temos. Por un momento estaríamos pensando que tomaría decisiones de política económica dentro dos dous gobernos que estaban na Xunta anterior. Que non se pode gastar máis do que un ten, que hai que pagar o que se debe e que todos xuntos sairemos da crisis si somos capaces de rentabilizar cada un dos euros que estemos investindo nos concellos, nas federacións, na Xunta de Galicia, como
O plan E consistía en facer pedralúas, en facer sardías, en facer parques, en pensar que éramos o país máis rico de Europa. En cuestións non prioritarias. O plan E custou 15.000 millóns de euros. En semanas despois de finalizar as pedralúas, os parques e os xardíns, lle pediron os 3 millóns de empregados públicos, os 8 millóns de pensionistas que lle devolveran os cartos que gastaron en pedralúas, en xardíns e en parques. O maior recorte no estado do bienestar que se recorta desde a democracia foi para financiar o plan E, o plan da improvisación de parques, xardíns e pedralúas. E eu comprendo que o que querían era ganar as eleccións municipales e pensaban que gastando todavía máis o que non tíamos podíamos chegar a maio do ano 2011 dicindo que os concellos teñen as pedralúas máis grandes, que as aceras son o doble de antes, que temos xardíns e parques, pero Europa non esperou as eleccións municipais. Europa nos dixo un ano antes das eleccións todo custe máis porque sube o imposto de valor añadido. E por tanto, o plan E o pagamos todos. E por eso que les digo, os alcaldes se viven do esforzo que nos avalen os vecinos non poden volver a repetir como alcaldes. Donde Miguel quiere mirar, los líderes do Partido Socialista de Galicia dicen que o alcalde nos 2 últimos anos de todos os concellos de Galicia foi Rodríguez. Pois temos unha razón máis para votar a un alcalde do Partido Popular. Non queremos que en Galicia o alcalde sexa o señor Rodríguez Zapatero. Echamos el edificio do ano 2009 cumplindo as obrigas de que os gastos non superen os ingresos para que cada un dos galegos non teña unha débeda adicional ás débedas nas que teñen que incluir para vivir todos os días. Por eso, amigos, hoxe España está intervida. A súa economía está intervida. É aquela que respeta o salario da xente. É aquela que respeta o gran pacto que fixemos desde fai moito tempo para revalorizar as pensións actualmente para todos os que compren unha vivenda, para todos os que reivindiquen unha vivenda ou para todos os que teñen unha hipoteca e queren cambiar de hipoteca para outra. Esta mañá presentábase en rolda de prensa unha homenaxe a Anisia Miranda, organizada por Edicións A Fervenza. Povos que honran as súas glorias honranse a sí mesmo. E eu penso que hoxe, pois, convocados humildemente por Edicións Fervenza e colaborando, como sempre, pois o Concello da Estrada, o Centro de Iniciativas e Turismo, a Fundación Xosé Neida Vilas, Reale, as Fesampas, a Casa da Pinguela, o Colexio do Foxo, o IES, o Instituto Manuel García Barros e a Asociación Deportivo Cultural de Guimarei, pois vamos a honrar a quen honra merece, que non é outra persoa que Anisia Miranda. Mirade, simplemente, a escrita, a obra de Anisia Miranda cautiva, engallola, engancha, atrapa, convence, coa forza da razón, coa forza da palabra, coa forza do amor. Velaí o seu grande segredo, a forza do amor. Esta muller, Anisia Miranda, foi quen de abrazar, de alumiñar a cultura cubano-galega. A súa obra é, así o manifestamos todos os que estamos aquí, a súa obra é un universo vital onde os rapaces, as rapazas, descobren a estrada, o camiño, a estrada da vida. E iso é o que queremos, que sexa semente de futuro. Daí este programa, sinxelo, pero con moito cariño, e arroupado por toda esta xente
que temos a noso carón, xente toda da cultura, xente da empresa privada, pero que sempre está tamén a carón da cultura. Ben, decía que vai ser o venres 18 de xuño ás 20 horas no Teatro Principal da Estrada e comenzaremos por un recital músico poético onde intervirán as poetas Rosalía Morlán, Leticia Pavó e un dúo de música cubano. A continuación teremos teatro para os máis pequenos porque o obxectivo Anísia Miranda escribía fundamentalmente para os rapaces e o obxectivo é que acodan rapaces e entón temos a obra Que lle pasou a Coelliño que está representada polo grupo do CEI do Foxo Os Abrentiños. A obra é de Anísia Miranda. A continuación haberá un turno para a palabra no que estará, ademais do director de edición Fervenza, pois Luís Rimóndez en calidade de vicepresidente. Aquí no dítico que vos imos entregar aparece secretario, pero agora podemos decirlo xa públicamente e tamén lle damos os parabéns, vicepresidente da Fundación Neira Vilas. Por certo que o posto de secretario vai noter o noso amigo, o lingüista do Concello, Valentín García, que vai ser, e xa aproveito para dicilo agora, o que presentará este acto de homenaxe a Anísia Miranda. Contaremos coa presenza de Francisco López Barxas, como sabedes, o director xeral de Promoción e Difusión Cultural, e, por suposto, para pechar o acto estará o noso alcalde, don José Antonio Dono López, representando, lóxicamente, como non podía ser de outra maneira, pois, o Concello á Estrada. Ben, a continuación teremos tamén, outra vez a cargo do grupo Os Abrentiños do Colexio do Foxo, unha obriña de Manuel Daniel Varela Buxán, o patriarca do noso teatro, titulada de Mulleres non me fales. Contaremos tamén ca actuación da Polifónica, da Coral Polifónica de Berres, e, por suposto, tamén o agradecemento de don Xosé Neira Vilas. Contaremos coa presenza do cónsul xeral de Cuba en Santiago de Compostela, do cónsul xeral de Cuba en Galicia, don Alejandro Fuentes Hernández. Para nós é unha honra participar nestes actos culturais que por iso traballamos. Nada máis, moi contentos e dar as gracias a Xosé Luna e Edicións Fervenza por invitarnos a colaborar. En nome da Federación quero dar as grazas a Edicións Fervenza, Xosé Luna, por acordarse de nós para formar parte desta homenaxe a dona Anísia Miranda, e como Fesampas dicir que estamos encantados e orgullosos de poder apoiar este acto. Fesampas sempre estará humildemente á beira da comunidade educativa. Grazas. Por permitirnos estar en cualquier acto cultural de apoio á lingua, de apoio ás letras galegas, apoio a todo o que rodea o mundo da cultura estradense. Por eso agradecemos, como directora en nome do Instituto e en nome do claustro de todo o Instituto, agradecemos a Edicións Fervenza e a Xosé Luna que sempre conte con nós para todo o que sea o ben da estrada e o ben da lingua da estrada. Grazas. Partindo no que acaban de decir os compañeiros, en nome da Fundación Xosé Neira Vilas, agradecer, a darlle os parabéns a Edicións Fervenza dun modo moi especial a Xosé Luna por a organización deste acto, que non é un acto máis, non é unha homenaxe máis das moitas que se están facendo e seguramente que se farán a figura de Anísia Miranda. É un acto que creo que está especialmente ben escollido porque, según incluso para o programa, é un recital músico-poético. Eu presumo de haber coñecido moi fondamente a Anísia Miranda, de gozar da súa amizade. Efectivamente, Anísia Miranda era sensibilidade, era música, era poesía. Por lo tanto, esta maneira de homenaxeala pareceme especialmente doce e sería para ela extraordinaria. Traio o recordo, o cariño e o agradecemento, por suposto, do propio escritor de Xosé Neira, no nome da Fundación, no meu propio, e, por suposto, agradecer tamén ao Concello e a Edicións Fervenza a invitación ao Centro de Iniciativas e Turismo, que, bueno, que humildemente participamos e colaboramos con todos vos. O Colexio do Foxo tamén, primeiro queremos felicitar a Edicións Fervenza polo seu compromiso sempre coa cultura galega,
tamén o Concello da Estrada como colaborador destes actos, e todos os que compoñemos o CEI de Foxo pois sentímonos moi honrados de poder participar nesta homenaxe da Anísia Miranda. Polo que eu coñezo de Anísia Miranda, pois era unha poeta, narradora e periodista, pero fundamentalmente tamén escribía teatro. E escribe teatro infantil e juvenil e poemas de estruturas moi sinxelas que chegan moito tamén aos nenos do rural. Era unha persoa, me parece, que tiña un grande amor polos nenos e con eles están compartido moitas horas na Fundación Neira Vilas, o noso colexio xa foi ali algunha vez tamén. E estes nenos marcan un pouco a súa vida e a súa obra, por eso estas razóns son máis que suficientes para explicar un pouco a proximidade que sentimos de cara a esta escritora. E desde o Colexio do Foxo queremos apoiar este acto e apoiámolo coa aportación dos nosos alumnos e alumnas que no obradoiro de teatro do Colexio pois realizaron a montaxe da escenificación do conto da súa autoría que lle pasou a Coelliño. Unha adaptación moi particular e un pouco vanguardista, combínase aí un pouco os diálogos, a música, os movementos, sempre buscando a complicidade do público, e esta obra foi estreada recentemente no colexio con motivo da visita que nos fixo o seu viúvo, don Xosé Neira Vilas, e desde logo acadou un grande éxito entre aquel público, entre os nosos pequenos. E tamén neste obradoiro de teatro pois estivos a traballar outra obra da autoría do patriarca do teatro galego, don Manuel Daniel Varela Buxán, de Mulleres non me fales, que uns alumnos do colexio tamén poñerán en escena, e como mostra tamén da honra a esta grande poeta autora cubano-galega. Todos sabemos da súa galeguidade e é algo que une a Varela Buxán e a Anísia Miranda. Sin máis, é unha sorte que a comunidade educativa do Foxo poida participar activamente nese día tan especial, o Día da Anísia Miranda, para que permaneza no tempo e na nosa memoria. Basicamente agradecerlle a todos os que están colaborando nesta homenaxe, a Asociación Cultural de Guimarães, FESAMPAS, o IES, García Barros, a Edición Fervenza, Pinguela, o CID, a Fundación Neira Vilas, o Colexio do Foxo, o CEI do Foxo, a Real neste caso, que apoia tamén sempre as actividades culturales, sobre todo porque se faga esta homenaxe aquí no noso concello. Eu creo que é importante, e é importante, creo, pola dimensión cultural que ten Anísia Miranda, lógicamente, pero tamén porque o seu viúvo Xosé Neira Vilas, os dous teñen unha relación moi importante ca cultura aquí na Estrada, polo tanto eu creo que este homenaxe era imprescindible. E polo tanto quero agradecervos a todos o esforzo que estáis facendo. Eu creo que tamén quero agradecervos a todos, aproveitando isto, a colaboración que tenéis sempre ca cultura na Estrada. Eu falo sempre con a xente que nos visita en actos culturales de outro tipo, que o Concello da Estrada ten unha actividade cultural desconocida nos concellos do noso nivel, e desde logo temos unha produción cultural o ano, eu creo que impresionante e envidiable por todos os concellos, e últimamente, e o podemos ver todos, temos unha sucesión de actos de todo tipo de actividade cultural que desde logo din moito en favor da cidadanía deste concello. Así que anímovos a seguir traballando e anímovos a que sigades uníndovos, porque eu creo que a cultura é o patrimonio máis importante que podemos ter, e agradecervos que estedes traballando nesto e que estedes traballando ademais sempre con boas relacións e sempre en favor do que é patrimonio de todos. Así que gracias a todos e nos veremos o día 18 no Teatro Principal. Este domingo celebrábase unha nova edición da Festa do Labrego en Lagartóns. Vemos algunhas das imaxes da festa.
Antes de continuar, facemos unha pausa para a publicidade. O pasado venres celebrábase no Teatro Principal unha mesa redonda sobre o alcoholismo organizada por Cáritas Parroquial. Con estas pruebas diagnósticas valoramos tres aspectos fundamentales. La cantidad, es importante la cantidad. Valoramos la dependencia del consumo de esa sustancia y la problemática asociada, la problemática derivada del consumo del alcohol. Para determinar la cantidad se utilizan las unidades de bebida estándar. La equivalencia, podríamos decir, es una unidad de bebida, es un vaso de vino, es una cerveza, un chopito, y digamos que, por ejemplo, una copa tendría una equivalencia de 2 unidades de bebida estándar. ¿Y dónde está el riesgo? El riesgo pues es diferente si se trata de un hombre y de una mujer, y vendría pues determinado el consumo de riesgo por una cantidad igual o superior en el hombre a 4 unidades de bebida estándar y en la mujer a 2,5. Eso viene a dar unas cifras en la semana pues de 28 unidades de bebida estándar en el hombre y de 17 en la mujer. Con estos 3 herramientas, con la entrevista clínica, con los cuestionarios de detección y con los marcadores biológicos, podemos determinar casi todas, digamos, las categorías o los en que se puede encontrar un bebedor. Podemos clasificar o escalonar un bebedor sin riesgo, que bueno, sería aquel que no llega al consumo de riesgo, las 4 unidades de bebida estándar. Este bebedor muy probablemente en los test, uno que utilizamos con frecuencia en atención primaria es el test de AUC, no llegaría a 8 puntos, y salvo que tuviera, utilizando pues estos parámetros, pues ya saber si estamos ante un consumo perjudicial O vindeiro mércoles 16 de xuño abriránse ao público as piscinas municipais. O horario será de 3 da tarde a 9 da noite, de martes a sábados, e de 1 a 9 os domingos. Os luns permanecerá pechada. As piscinas municipais estarán en funcionamento ata o 15 de setembro. En canto aos prezos, a entrada diaria custará 1,08 euros aos menores de 14 anos e 2,26 aos usuarios que superen esa idade. Os abonos mensuais serán de carácter nominativo e a súa validez será de 30 días a contar dende a data da súa emisión. O seu prezo é de 14,88 euros para menores de 14 anos e de 22,32 para maiores desa idade. En relación con este servizo municipal, a Concellería de Deportes organiza uns cursos de natación que se desenvolverán dende 1 de xuño ao 31 de agosto. Os cursos impartiránse en 2 niveis, iniciación e perfeccionamento, e por grupos de idade. Así, os nenos e nenas de 3 a 5 anos teñen reservado o horario de 11:30 a 12:20, e os de 6 a 14 o período de 10:30 a 11:20. Os maiores de 14 anos dispoñen da quenda de 9:30 a 10:20 da mañá. O 23 de xuño rematará o prazo de inscripción no campus deportivo estival. A Concellería de Deportes e Participación Cidadán mantén ata o vindeiro mércores 23 de xuño o prazo de inscripción no campus deportivo de verán, que se celebrará durante todo o mes de xullo. Esta será a primeira edición do campus deportivo, unha actividade novidosa e atractiva que ten como fin fomentar a práctica deportiva entre os rapaces e rapazas de 12 a 18 anos, ao tempo que se permite a conciliación da vida familiar e laboral dos pais durante as vacacións escolares.
Este evento busca combater o sedentarismo, unha das problemáticas da nosa sociedade, por medio de actividades deportivas. Nun período, ademais, como é o das vacacións estivais, no cal os máis pequenos rachan a súa actividade cotiá e corren o risco de abandonar os seus hábitos saudables, exercizo escolar e extraescolar. Trátase tamén de que os rapaces interioricen os beneficios de levar unha vida sá por medio do deporte e da actividade física e recreativa. O campus ofrece unha ampla gama de actividades deportivas dirixidas á iniciación nas disciplinas de natación, patinaxe, fútbol, tenis, baloncesto, bádminton, ximnasia e atletismo. Ademais, conta cunha programación moi atractiva que inclúe actividades no medio natural, como poden ser o sendeirismo, a acampada e a orientación. Están previstas a celebración dun torneo final e dunha festa de peche do campus. Os participantes contarán, ademais, con varios agasallos para agradecer a súa participación. As actividades inclúen todo tipo de material necesario para a súa práctica, polo cal non suporá ningún tipo de custe para as familias. O Concello, ademais, facilitará o desplazamento dos asistentes dende a Praza da Farola ata as instalacións deportivas de Figueroa e o posterior regreso. O horario será de 10 horas a 14 horas, de luns a venres. O custe do campus é de 40 euros por persoa inscrita. Non é preciso formar parte de todas as actividades previstas, nin en todos os días nos que estas se ofertan, quedando a disponibilidade dos usuarios a súa participación naquelas que lles resulten máis interesantes. É o momento agora do tempo e os números da sorte. Na xornada do martes, Galicia estará baixo a influencia anticiclónica, pero con presencia de aire frío en altura, o que fará que no ceo teñamos abundantes nubes e se produzcan chubascos intermitentes no terzo norte e puntos de montaña de Lugo e Ourense. As temperaturas non terán cambios nesta xornada, permanecendo, polo tanto, os termómetros en valores baixos para a época do ano. Os ventos soprarán de componente norte moderados no litoral e máis frouxos no interior. A combinación gañadora do gordo da primitiva de onte é a formada polos seguintes números: 20, 36, 40, 50, 54. Clave 1. O número gañador do sorteo da 11 é o 46.271. 46271. Antes de poñer punto de final, recordamos as novas máis importantes do día en titulares. Parabéns a Edicións Fervenza, dun modo moi especial a Xosé Luna, por a organización deste acto, que non é un acto máis, non é unha homenaxe máis das moitas que se están facendo, e seguramente que se farán a figura de Anisia Miranda. É un acto que creo que está especialmente ben escollido, porque, según incluso pon no programa, é un recital músico-poético. Eu presumo de haber conocido moi con las 4 unidades de vida estándar, muy probablemente los test los utilizamos con frecuencia en la atención primaria, es el test de AUR, no llegaría a 8 puntos, y es algo que tuviera, utilizando pues estos parámetros, pues ya... Chega
a Rapa das Bestas de Sabucedo. Dendo 1 ao 5 de xullo tes unha cita en Sabucedo. Rapa das Bestas de Sabucedo. A loita tradicional do home e o cabalo. Xuntos en Sabucedo. Rapa das Bestas de Sabucedo. Do 1 ao 5 de xullo en Sabucedo, o cabalo é protagonista. Ven a Sabucedo. Nunca o esquecerás. Isto foi todo por hoxe. Queremos deixar agora con imaxes da festa da bicicleta que tiña lugar onte na praza do Concello. Saúdos e que pasen unha boa noite.